Nos o que vemos é que últimamente o independentismo galego se ten radicalizado e vemos como están facendo un chamamento á conflictividade social. En ese marco, pois vemos como cada vez hai máis pintadas e cada vez hai máis cartelería polas cidades, pois tanto de Galiza Nova como do Bloque Nacionalista Galego, en este caso, pois en moitas das sedes do Partido Popular ao longo de todo o territorio galego. Nos creemos que este vandalismo non se pode disfrazar de activismo. Galicia é un pobo amable, un pobo tranquilo, pois este clima de confrontación e de polarización que pretende instalar o independentismo galego na nosa comunidade pois non encaixa con unha sociedade pois tranquila como é a galega e de sentidiño, non? E nos lle queremos pedir a todos os partidos da oposición que condenen firmemente pois estes actos de vandalismo contra as sedes do Partido Popular de Galicia. Creemos que non é a forma de facer política en democracia, creemos que non é unha boa imaxe nin tampouco unha boa mensaxe para a xente nova que se quere dedicar á política e que se utilizan as súas persoas máis novas, a súa organización, a Galiza Nova, se a utilizan para isto, pois creemos que non é o mellor camiño para enfocar pois unha nova forma de facer política.